Moita xente, aquí estamos un día máis cun novo episodio desta serie, un capítulo desta serie do mes da ciencia contada en galego, fechando xa esta cuarta semana e casi a punto de rematar este mes da ciencia en galego. Quedanos só unha pílula audiovisual, agardamos o luns, día 30, para rematar con este reto de luns a vendres de trasladar este formato audiovisual a través do IGTV da miña conta do Instagram. Eses fíos con eses chios que resumen as principais entradas máis vistas, máis lidas, artigos máis vistos, máis lidos, con maior impacto, maior número de visitas, lectores ou comentarios, a xente gostou deles e permitiu mantelos aí en visitas e impacto nese top 21 de entradas máis vistas, máis lidas, co que agardo a rematar este mes de novembro. E xa sabedes que foi o meu xeito persoal nesta pequena xaneliña como grao de area de dar transmisión dese coñecemento recollido en galego neses fíos, co gallo da Semana das Letras, da Semana da Madre da Patria Galega ao longo de dous anos, e todas esas entradas con maior repercusión. Agardemos que chegue o top 50 do meu blog en castelán, que comecei a escrever aló polo 2013, e que serviren para dar apoio pulo a todas esas actividades feitas en galego para promover, difundir e divulgar a ciencia que se conta, se escreve, se lee, se fai e divulga en galego por parte das bibliotecas públicas galegas, escolares, centros de ensino, e tamén por outras entidades, organismos, institucións, asociacións, persoas, divulgadores que participaron e participan casi xa a punto de rematar nese Culturgal, na Noite Europea dos Investigadores, na Semana da Ciencia, no Día da Ciencia, todas esas actividades, propostas de actividades, programas de actividades que se fixeron por situación da pandemia e da crise sanitaria global, moitas online a través dunha pantalla, de xeito semellante ao que fixen eu ao longo destas 4 semanas e un día, agardemos, para transmitir coñecemento non só do que se fan nos laboratorios, senón tamén do que acontece no día a día, na nosa vida cotiá, ou de coñecemento que se dispoña en calquer formato posible, desculpando pola situación de que non poida ser presencial, polas situacións das controles de aforo, polas medidas de protección e de control fronte a esta situación tan perigosa de propagación do coronavirus, non? Hoxe toca falar no día 20 nesta serie ou dentro desta serie, deste capítulo ou episodio 20, 20º desta entrada que dediquelle a dentro da biotecnoloxía alimentaria ao proceso da panificación, que sabemos que comezou alo polo neolítico, pero que os primeiros vestixios tiveron lugar alo polas primeiras civilizacións de Mesopotamia e de Exipto, que comezaron a facer os primeiros pans coas primeiras masas nais, que sabían que facían do día anterior mesturando un pouco de agua con sementes de trigo esmagadas, tiñan unha masa que logo, engadindolle de novo agua e outras sementes de trigo esmagadas, daba lugar á formación dun pan, os primeiros pans da historia, non? Logo, chegaron ao Imperio Grego, Imperio Romano, puñeronlle nome a esas sementes, que son os cereais, gracias a deusa Ceres, que é a deusa da agricultura, dos cereais grega, apareceron así tamén as gramíneas, que son os principais cereais, o trigo, o centeo, o maínzo, a espelta, o sorgo e outros, non? Que podes empregar para facer as fariñas coas que facer pan. Logo chegaría Louis Pasteur con os seus estudos sobre a fermentación alcohólica, o descubrimento das Saccharomyces cerevisiae, eses lévedos ou levaduras que supuxeron a principal revolución para a panificación industrial, non? Sabemos a día de hoxe, polo Real Decreto 308/2019, a norma de calidade do pan, que é o que define un pan, que tipos de pan hai e cales son os parámetros de control de calidade dun pan, físico-químicos, microbiolóxicos e outros, para definir os diferentes tipos de pan. Sabemos que físicamente o pan é unha mestura dunha fase semisólida, unha fase líquida continua e máis dunha serie de componentes que se atopan nesa
nesa matriz que serían destrinas, CO2, e máis éteres, non? Esa fase semisólida é a que permite que teña lugar a fermentación, é a que se produce a expansión dos gases para dar lugar aos alveolos ou os buraquiños ou ocos que aparecen na masa do pan, no miolo, e favorecer que tamén se produza o hinchamento do glute e dé lugar á estrutura do pan. E logo a fase líquida continua é que permite que se manteña ese grau de humidade necesario para que ocorran os procesos durante a cocción, o proceso de fermentación que ocorre tamén no a formación da col e ademais na cocción do mesmo. E logo decirvos que para que teñan lugar eses componentes, todo este proceso de fase semisólida e líquida, temos que traballar con unha boa fariña. Unha boa fariña procede dun bo cereal, que neste caso soes empregar o trigo, en algúns casos tamén se mestura o centeo e o maízo, e que na maior parte dos pans, sobre todo os galegos, empregas o trigo da especie Triticum aestivium, desculpade, ou Triticum vulgare. Coñécese que esa calidade desa fariña determínase polo presenza dunha serie de proteínas insolubles que constituen o 80% da súa composición de proteínas, dese glute tan importante para formar a estrutura do pan, xa que forma tamén unha rede tridimensional e que teñen tanto problema para as persoas con intolerancia ao glute ou con celiaquía, que son as gliadinas e malas gluteninas. As gliadinas son as responsables desa pegaxosidade cando estamos a comezar a amasar a masa e de algún xeito da uniformidade da masa que adquire cando amasamos, e logo temos as gluteninas que participan na elasticidade, plasticidade, tenacidade desa masa. Sabemos que ese glute que está composto de menos 80% por gluteninas e gliadinas determina a forza das fariñas a través dun parámetro que se denomina W, que podedes ollar aquí, neste caso comercial, vedes que hai unha W maior a 300. Isto que quere dicir? Que é unha fariña moi forte ou unha fariña de gran forza, non? Na legislación é cando é maior a 350, cando é maior a 250 falase de fariña de forza, maior a 150 fariña de media forza, e cando é maior de 70 unha fariña que pode servir para panificar, non? E logo temos os outros elementos que forman o pan, que son a auga, que serve para aportar esa humidade, constituir esa fase tanto a semisólida como a fase líquida, o sal, que ademais de aportar sabor tamén vai favorecer esa formación da rede tridimensional do glute, endurecendo ese glute, favorecendo logo que se forme a codia crocante. E por suposto as levaduras que podemos atopar, o lévedo, como que é chamar en galego, tamén se acepta lévedo, de forma biolóxica prensada, que son estes cubiños que de seguro vistes nos mercados, supermercados, grandes superficies, na zona de refrigeración. E logo tedes os impulsores químicos, que aquí tedes que pon levadura, pero se ides á realidade, non sei se ides aí pon gasificante ou impulsor, e vedes que está composto de bicarbonato. A relación é tres partes de impulsor por unha parte desta levadura fresca prensada, que se comezou a comercializar logo do descubrimento por parte de Pasteur, de que eran as xaramites triviciais, en 1870. Desde 1870 temos-la disposta así nestes cubiños para logo nos desfacela con un pouco de agua, engadirlle fariña e facer o noso pan. Que cando facemos o pan, en realidad o que estamos facendo é un amasado primeiro, logo facemos a fermentación, logo dividímolo, pesámolo e boleámolo, e logo deixámolo repousar para que a fermentación teña unha segunda oportunidade, logo deixamos cocendo e posteriormente enfriámolo. No amasado o que estamos facendo é unha serie de forzas de
de retracción e de extensión de na mesma dirección de forma continua para favorecer esa plasticidade, elasticidade e tenacidade do glúteo. Logo, na fermentación, temos, por un lado, a primeira fermentación que ocorre que levas a cabo por enzimas de tipo diastasas. Logo, unha segunda fermentación que xa acontece a fermentación alcohólica, acética, butírica e malolactica, onde atopamos con un conxunto de enzimas que se coñecen como cimasas. E logo hai unha terceira fermentación que xa acontece cando cocemos o pan, que remata cando sacada uns 55 graus Celsius no interior da masa, que supón a morte das levaduras e que permite esa, que esa fase semisólida hinche o glúteo e logo na, se formen os alveolos e reteñase ese CO2 producido na fermentación alcohólica. Se sabía desta formación da glicosa en etanol máis CO2, se volatilice todo ese etanol vaporizado e aparezan todos os alumnos do pan, dos éteres e demais. Logo temos a división o boleado e maela pesada para dar forma e uniformidade á masa. Logo temos o repousado para mellorar un pouco a fermentación, no caso de que na primeira etapa, na primeira e na segunda, as diastasas, cimasas non deran feito, ou traballemos con fariñas de media forza ou pouca media forza ou pouca forza, e logo temos o repousado e máis a cocción. E na cocción o que acontece é que sometemos o pan a unha temperatura de 250 a 180 graus, un tempo de 15 a 20 minutos, e aquí, ademais de acontecer esa terceira fermentación ata que se acabe con 55 graus Celsius, a 70 graus Celsius comeza a coagular o glúteo e comeza a formarse a codia crocante pola condución do calor dende o exterior cara ao interior desa masa. E logo, posteriormente da esa cocción, temos o refriamento, que é un método de conservación que podemos facer correctamente se, unha vez que refría, nas condicións axeitadas, conxelámolo pan. E temos que ter en conta que temos que controlar tanto o pH do proceso para evitar que nos apareza o bacilos mesentéricos e o afiamento do pan, a temperatura, porque será importante na homoxénese da fermentación, e a humidade para evitar que a humidade sexa moi alta, nos dé lugar a pans de menor volume e pans máis brancos, non? De algún xeito aí remataríamos o que sería a panificación. Como cada venres, rematamos recomendando un libro, nesta ocasión este libro da Editorial Galaxia, que cheiran as cores, de Juan Castro Rivadulla Fernández, moi recomendado para este Black Friday, sobre todo para nenos. Está dentro da biblioteca, se sabedes, a biblioteca pública de González Garcés, que mo suministrou estes libros. Está na parte infantil, eu aconsellaría yo calquer rapaz a partir de 10-13 anos, é moi curtiño, 80 páxinas, fala de moitísimas cousas, non só de cantas neuronas hai no cerebro, senón como se fan as conexións neuronais, como aprendemos, como cheiramos, como son os cambios hormonais. En fin, pareceu-me super ben feito, con moitas ilustracións, falamos de como se ve, das ilusións ópticas, non sei, como se crea a realidade, como se fai o adestramento do cerebro, para como aprendemos realmente as conexións neuronais, os potenciais de acción das neuronas, como se fai o movimento dos músculos, non sei, a longitude das neuronas, un montón de curiosidades, de as enfermidades mentais, como se fala, por que serve dormir, como son as persoas. Ten 4 episodios, termina con o futuro, non se son bons ou non os videoxogos, e que recomendo iso para que, conxunto con o de A Cultura Está ao Ceo, para calquer rapaz a esas idades a partir de 8 anos ata os 14-15, este libro, A que cheiran as cores, de Castro Rivadulla, Editorial Galaxia, ou de Alvarellos, ou de María Canosa e máis Jorge Mira, tamén moi recomendable. E logo de Historia de ADN e de Viaxes,
o de Terra de Xuxo Mariño, e a historia da ADN de Daniel Soutullo, para a xente xa un poquinho máis adulta, aproveitade neste Black Friday para un bo agasallo para o Nadal. Moitísimas grazas por chegar até aquí, vemos no seguinte vídeo xa o derradeiro, de calaba a todos!